Afundimento total na preferente. Puebla, Dumbría e Cidade de Ribeira perderon os seus respectivos duelos e os ribeirenses pecharon a xornada en postos de descenso. A 30ª xornada da preferente non deixou resultados positivos para os equipos da comarca enmarcados no grupo 1. Puebla, Dumbría e Cidade de Ribeira foron superados polos seus rivais, polo que perderon unha ocasión de achegarse aos seus obxectivos. Os pobrenses prácticamente despídense do seu soño por meterse nos postos de promoción de ascenso, despois de caer por 0-2 ante o Betanzos, terceiro clasificado. Alde rexistrou unha boa entrada neste encontro no que os de Chofri saltaron coas ideas claras e o seu xogo definido, pero Betanzos, o equipo máis en forma da competición na actualidade, tivo paciencia para construir dende atrás e asolar a área local, ata que no 40 abriu a lata. O adestrador pobrense apostou por mover o banco na segunda metade, pero o gol local non chegaba. Pero si o fixo o segundo da tarde o do Betanzos, 0-2 que subiu o marcador no 66 e que xa non se movería máis. Derrota do Puebla que pecha a xornada sétimo o ter 44 puntos e quedarse a 8 da promoción. O Dumbría deu a cara ante o líder do grupo, o Lalín, pero un gol no engadido deixou os da Costa da Morte sen puntuar. O Conco acolleu un duelo moi rifado onde os locais puxeron todo o seu empeño en frear o segundo mellor ataque da Liga e conseguirono durante 70 minutos, ata que o Lalín bateu a portería do Dumbría para adiantarse no marcador. Os da Costa da Morte buscaron sen éxito empate, pero no 89 o Lalín quedou cun menos pola expulsión do seu porteiro, Daniel Sampaio. Os locais aproveitaron este feito para empatar dentro do punto de penalti, tanto que levou a firma de Diego Estévez no 92. Cando parecía que ia haber reparto de puntos, o Lalín aproveitou un despiste local para anotar o 1-2 no 95. Dura derrota do Dumbría, que pechou a xornada 12º o ter 34 puntos, 2 por riba ao descenso. O que durmiu en portos de perigo foi o Cidade de Ribeira logo de perder no seu duelo co Paio Saco e Erros. Os brancazuis vironse por detrás do marcador cando apenas pasara un cuarto de hora do choque e tiveron que buscar a igualada. A falta de pegada lastrou os ribeirenses na primeira metade, pero tras o paso por vestiarios afiaron a puntería e no 53 Felipe Blanco puxo de novo as tabuas. Os visitantes non puideron aguantar o empate e o Paio Saco puxose de novo por diante no 71, o que sería o definitivo 2-1. Derrota o Cidade de Ribeira que cae a postos de descenso ao ser 15º, ten 32 puntos, un menos que o Victoria que marca a permanencia.